2025. Dentro da orde do día traemos no punto 1 a aprobación das actas das sesións anteriores celebradas os días 27 de febreiro, 1 de abril e 10 de abril do ano 2025. Non sei se ten algunha cuestión que decir con respecto ás actas. Vale, procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor? Vale, apróbase por unanimidade. Ben, no segundo punto do día de hoxe traemos o expediente 319/2025, recoñecemento extrajudicial de crédito 3/2025. Este punto vai no defender a concelleira de Facenda. Boa tarde a todos. Neste punto tráese para a súa aprobación un recoñecemento extrajudicial de crédito no que figuran facturas pendentes de pago que se corresponden con gastos feitos no ano anterior. Por unha parte, están as facturas registradas na conta 413, que neste caso son todas referentes ao pago de enerxía eléctrica, peaxes por transporte e distribución, que alcanzan un importe de 19.037,34 euros. Por outra parte, hai unha relación de facturas por importe de 69.658,34 euros que se corresponden con gastos de diversa índole feitos no ano pasado. Nesta ocasión non podemos decir moito ao respecto deste expediente, xa que son vostedes os que compoñían o anterior goberno, que nes coñecerán de primeira man a que se deben todos estes gastos que foron feitos, todos eles no seu mandato. Vostedes saberán por que, entre outras, teñen que figurar neste REC facturas dunha empresa madrileña suministradora de produtos de limpeza por valor de 7.421,32 euros suministrados no mes de novembro do ano pasado. Vostedes saberán tamén por que se lle pagan os servicios eléctricos do asteleiro Ciprián do último ano a unha empresa construtora, 4.209,95 euros en total, que ven sendo aproximadamente unha media de 350 euros ao mes. Ou por que ten que figurar tamén unha factura que ascende a 5.909,64 euros por sustitución dunha limpadora da piscina e da escola infantil durante 2 meses, outubro e novembro do ano pasado, ou outras, por valor de 2.025,54, pola limpeza da piscina e máis a casa do Concello durante escasos 5 días laborais, do 23 de decembro ata o 31 de decembro. E tamén saberán porque neste REC ten que figurar unha factura de aluguer de material para a celebración da Xeira das Familias do Brán do ano pasado, que, por certo, deberá ser imputada á conta do programa de festexos a que vostedes facían alusión no pasado pleno, no que se aprobou o orzamento para o ano 2025, dicindo que, literalmente, curiosamente, na partida de festexos só se incrementa a partida de arrendamento de mobiliario e enseres, pasando de 5.000 a 14.500 euros. Iso é o que decían vostedes. Pois ben, a nós gustaríanos aclarar que o incremento desa partida que a vostedes lles pareceu tan curioso non foi debido ao que vostedes semella que quixeron insinuar, senón que se debe ao curioso feito de que cando se redactou o orzamento do ano 2025, esa partida xa estaba hipotecada pola imputación de gastos por valor de máis de 14.000 euros que vostedes fixeran, máis de 7.500 euros correspondentes ao ano 24, entre outros gastos relativos ao Pampallín e ao Santiaguiño do ano pasado. Os máis de 6.500 restantes correspóndense con gastos que tamén se tiñan feito antes de deixar o goberno. Esta é a explicación real e documentada do incremento orzamentario que a vostedes lles pareceu tan curioso. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten a palabra o voceiro ou voceira de Compromiso Outes. Ben, de xeito moi breve, posto que, como xa se recolle evidentemente no expediente, os gastos que se indican neste REC, neste recoñecemento extrajudicial de crédito, correspóndese todos con gastos que efectivamente se produciron para o normal funcionamento do Concello e que, por tanto, hai que abonar, non?
A nós o único que nos chama a atención é que algunhas destas facturas xa foron incluídas nun REC anterior e que vostedes, por motivos que tampouco deixaron moi claros, pois decidiron retiralas co conseguinte retraso a hora de pagarlle a provedores non só, como vostede indica, pois non locais, senón tamén a provedores locais, non? Entón, bueno, en fin, vaiselle pagar máis tarde, pero vaiselle pagar, parece ser que as facturas, como non podía ser de outro xeito, estaban correctas. Sobre algunhas das cuestións que vostede apunta, ainda que nós non somos o goberno, pero non temos ningún problema en contestar, pois, por exemplo, non afirma vostede que hai facturas relacionadas co servizo de limpeza, tanto da piscina como de outras infraestructuras municipais. Ben, non sei como farían vostedes se hai baixas no persoal de limpeza e ao mesmo tempo a bolsa que nós creamos para sustituir esas baixas está esgotada, que por certo deixamos outra xa preparada para cando pasen estas cuestións. A mellor vostede lle parece que era mellor non limpar as infraestructuras, a nós parecenos adecuado facelo. Entón, bueno, como eso hai algún exemplo máis, pero eu quero chamar a atención deste feito, non? Polo demais, evidentemente, son gastos, repito, que se acometeron e nós vamos a apoiar que se paguen o antes posible. Moitas grazas. Moi ben. Ten a palabra o voceiro do Benega. Sí, evidentemente, como sempre dicimos nos recoñecementos extrajudiciais de créditos, unha vez validados polos servizos técnicos do Concello e polos funcionarios que así comproban a corrección das facturas e de servizos prestados a este Concello, pois o correspondente é proceder co pago. E, bueno, máis alá disto, do trámite que isto supón, é chamativo, efectivamente, que nada máis vostedes chegaran ao goberno, 2 días despois estaba a aprobación dun recoñecemento extrajudicial de créditos do que vostedes decidiron retirar unha parte, en vez de retiralo todo, ou hai que algo que non se entende, de retirar unha parte porque supostamente non tiveran tempo a estudiar algo e cabe matizar que non foi 2 días para acceder á documentación, sino que tiveron as correspondentes 2 semanas de acceso á documentación. Mais alá diso, bueno, pois esa decisión o que conlevou é que justamente esa parte das facturas que se meten agora hoxe aquí, pois se paguen 2 meses máis tarde. E isto é o que vostedes dicían que viñan a arreglar, entre outras cuestións, a este Concello. Mais alá diso, claro, evidentemente, podémonos poñer a sacar facturas por aquí, facturas por alá, descontextualizalas, e dicir o que sexa, intentar descontextualizar e metérmonos nunha conversación de besugos que non levaría a ninguna parte. A cuestión é que son servizos que foron prestados a este Concello e que hai que proceder co pago, posto que quen traballa, evidentemente, ten que recibir a remuneración que lle corresponde. Ten a palabra o voceiro do partido. Non sei se queren facer algunha aclaración a voz. Ben, ao señor González quixeralle decir que efectivamente nos non íbamos a deixar sin limpar ninguna dependencia municipal. Non nos chama a atención que recurriran a unha empresa para cubrir os postos que por determinadas circunstancias, non sei se vacacións ou o que fora, non poderon asumir as persoas que limpan o Concello, senón que o que nos chama realmente a atención é o importe desas facturas. 5.900 euros por limpar 2 meses na piscina máis na escola infantil e 2.025 por limpar a casa do Concello e a piscina durante 5 días laborables. O que nos parece bastante é o importe, non o feito de que vostedes limpen, que nos parece que é o que tiñan que facer vostedes e o que temos que facer nós. Non nós particularmente, senón facer que se limpen as dependencias municipales. Eu non sei a que se refire o señor Núñez cando di descontextualizar e ter unha conversación de besugos.
Nós non descontextualizamos nada, todo o contrario. Creo que demos os datos e os argumentos precisos e necesarios para que ninguén descontextualice nada e para que non teñamos que ter unha conversación de besugos. Nada máis e moitas gracias. Ben, non sei se quere facer algún tipo de aclaración. Non sei se quere facer unha aclaración. Bueno, vamos proceder, polo tanto, á votación do punto 2. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Moi ben. No punto 3 do día de hoxe traemos o expediente 251/2025, que é o nomeamento do representante de órganos colexiados. Ben, na proposta de resolución que teña a súa disposición, ben, o que se contempla é nomear representante do Concello de Outes en órganos colexiados, tanto no CEIP de Outes como no IES Poetañón da Serra de Outes, a Francisco Calo Abelleira. Dou a palabra á voceira Compromiso Outes. Bueno, nós entendemos que a súa proposta para representar o Concello nos consellos escolares dos centros educativos de Outes sexa o propio alcalde, xa que recae nela a responsabilidade da área de educación. O único que sí, bueno, eu simplemente queríamos suxerirlles que nomeen tamén algún sustituto, porque, bueno, pois sempre poden coincidir no mesmo día, casi ao mesmo horario, porque hai algúns que son o último día de curso, creo que é, que suelen coincidir. Ou calquer imprevisto que lle poida surdir que, bueno, podenos pasar a calquera que non poder asistir. Nada máis. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, bueno, nós non imos a facer ningún comentario ao respecto. Evidentemente é o nomeamento que vostedes consideran apropiado neste momento e sumámonos efectivamente á proposta de que nomeen algunha persoa delegada sustituta para evitar justamente circunstancias nas que non poidan concurrir, nas que concurran varias reunións á vez. Ten a palabra o voceiro. Ben, con respecto a este punto, pois tomamos boa nota do que acaba de mencionar, analizarémola e valorarémola en positivo, desde logo. Nada máis, vamos proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado con 7 votos a favor e 6 abstencións. Moi ben. Ben, no punto 4 do día de... Óiseme, verdad, porque parece que me retumba, vale. No punto 4 do día de hoxe é un punto de urxencia que foi incorporado, é o do expediente 872/2024, que é dar conta da aprobación do Plan Anual de Control Financeiro do Exercicio Económico 2024, e a motivación desta urxencia vai a defender tamén a concelleira de Facenda. Moi ben, pois como vostedes saben, cada ano o Departamento de Intervención elabora o Plan Anual de Control Financiero, do que hai que dar conta ao Pleno da Corporación. No ano 24, este plan foi elaborado, pero por unha incidencia técnica non foi efectivamente incorporado na orde do día do Pleno que lle correspondía, sen que esa deficiencia fose detectada daquela. Antes do día 30 de abril deste ano, hai que enviar o informe resumo do control interno á IGAE e máis ao Tribunal Consello de Contas. E este informe debe de ir precisamente acompañado da acreditación de que foi dada conta ao Pleno da elaboración do Plan Anual de Control Financeiro, sendo neste momento cando se detectou a incidencia ocorrida. Entón, consideramos que procede a urxencia da incorporación de acción de contas na orde do día deste pleno. Nada máis, gracias. Vale, a palabra a feira do Compromiso Outes. Bueno, evidentemente é urxente, pero queremos deixar constancia de que ás veces hai esquecementos. Non dubidamos que se fósemos nós o grupo de goberno
os señores do Partido Popular estarían dicindo que este esquecemento é propio dun desgoberno, é dunha falta de planificación ou algo similar. Pero nós non imos facer iso, porque somos conscientes de que nestes temas puramente técnicos e administrativos tamén se cometen erros e hai esquecementos. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero de BNG. Non quere facer manifestacións? Nada máis. Non sei se quere facer algunha aclaración, señora Molinos. Sí, unha sola aclaración, que efectivamente hai esquecementos, todo o mundo pode cometer erros, pero nós tampouco lle pusimos a dicir nada ao respecto, porque este erro foi do ano 24, é dicir, que estaban vostedes, en todo caso, esqueceronse ou vostedes ou foi o que dixen antes, unha incidencia técnica. É dicir, que non é reprochable nin a vostedes, nin a nós. En todo caso, deixar claro que o esquecemento foi no ano 24. Moitas gracias. Ben, vamos proceder, polo tanto, á votación da ausencia. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. No punto 5 do día de hoxe, xa pasamos ás moción. Hai presentada unha moción por parte do BNG, a moción sobre Alti, presentada polo Grupo Municipal do BNG. Dou a palabra a... Boa tarde. Bueno, o Grupo Municipal do BNG, ao beiro do establecido na Lei de Administración Local de Galicia, formula para o seu debate e aprobación polo Pleno da Corporación a seguinte moción. O proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do PP e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles. Mais, pouco despois púdose comprobar que o propósito real era a fabricación de celulosa soluble. O sea, máis dun 70% da produción destinábase en gran parte, ademais, á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e para o medio ambiente, non só na comarca de Ulloa, senón tamén en toda a Ría de Arousa, nas localidades que se abastecen do río Ulla e, consecuentemente, en todo Galiza. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas, e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo, ademais, unha chemenea de 75 metros de altura, tería un gran impacto paisaxístico tamén. A nova factoría requeriría, ademais, insentes cantidades de auga do río Ulla, provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade tanto do río Ulla como da Ría de Arousa, onde desemboca. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufrirían un impacto negativo que non se compensaría para nada coas promesas da Xunta de Galicia sobre a posible creación de empregos desa empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a Ría de Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sin precedentes, como tamén nos está pasando na nosa ría. O impacto ecolóxico deste proxecto é realmente alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga, ademais, hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, para a calidade dos solos, para o uso residencial na área circundante e, ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón da Galicia agraria agravaría o problema que se sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da Man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galicia do PP vende a outorgarlle este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición máis a Galiza
e poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa, da que, ademais, funcionan moi ben as portas giratorias e é socia desta empresa a exconselleira de Medio Ambiente, nada menos, de Medio Ambiente, Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Porto de Mouros. E agora, canto máis compre que o conxunto da sociedade galega se mobilice e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. En base a isto, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal de Outes a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación do eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría de Arousa. Ese impacto negativo económico tamén podría afectar severamente ao resto dos concellos do país. Condenar a actuación da Xunta de Galicia neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Solicitar ao Goberno do Estado que non traicionou a Galicia, outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa. E instar ao Goberno municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a asistencia da veciñanza a convocatorias e mobilizacións sociais contra este proxecto, dando traslado destes acordos á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro ou voceira de Compromiso Outes. Bueno, o primeiro é plantear unha pregunta que non temos moi claro por que a moción non se tratou na Comisión de Servicios. Pero, bueno, cando podades... Vale. Bueno, paso xa co debate da moción. Altri é un macroproxecto de celulosa que se pretende instalar en Palas de Rei a uns 12 km en liña recta do Centro Xeográfico de Galicia, no medio e medio da nosa comunidade. Ao tratarse dun macroproxecto, todas as cifras que o rodean tamén son macrocifras. Bueno, ou case todas, pois parece ser que as dos empregos directos previstos caeron a metade dos prometidos nun primeiro momento, según un informe do Consello da Cultura Galega. Nós ímonos centrar principalmente nas cifras que teñen que ver co uso, abuso e desgaste do medio ambiente. A previsión é que esta fábrica use diariamente 46 millóns de litros de auga do río Ulla, o equivalente ao consumo de toda a provincia de Lugo, dos que devolverá tamén diariamente uns 30 millóns de litros de augas residuais ao mesmo río que desemboca na ría de Arousa. Todo isto sen ter en conta as tendencias hidrolóxicas que apuntan a unha diminución progresiva e acentuada dos cauces dispoñibles como consecuencia do cambio climático que algúns parecen seguir negando. Altri afecta a 3 espacios da Rede Natura 2000, que son a CEC Serra de Careón, a CEC Sistema Fluvial Ulladeza e a CEC Sobreiras do Arnego. Altri impacta directamente en moitas especies ameazadas, algunhas delas endémicas e en perigo de extinción. Falamos de plantas, aves incluídas nos catálogos galego e español de especies ameazadas, raras libélulas que resistiron ás últimas glaciacións no sur de Europa, ou pequenos mamíferos como a guaneira, considerado un gran biomarcador da limpeza dos ríos. Calcúlase que esta fábrica vai consumir 2,4 toneladas de eucalipto ao ano, e non sería posible abastecela sen incrementar a masa forestal adicada ás plantacións de eucaliptos en Galicia. Isto tería un grave impacto na biodiversidade dos bosques galegos. Recentemente coñecemos un estudio da USC que asegura que a presenza e variedade de aves redúcese a metade nos montes de eucaliptos en comparación coas masas forestais autóctonas. Non quero estenderme moito máis, porque este tema dá para falar moito, pero sí quero destacar que dende o noso goberno preocupámonos de impulsar iniciativas que fomenten a biodiversidade, como o proxecto Renatur,
e a Declaración de Dereitos do Río Tins. E por todo isto, votaremos a favor desta moción. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista. Moitas gracias. Con respecto a esta moción, entendemos que volvemos á mesma de sempre. A vostedes importalle pouco se é legal ou non é legal a implantación dunha empresa nun lugar, só fixeron co tanatorio do Bosque. Entendemos que só lles preocupa que non lle moleste a vostedes. Se por vostedes foran, creo que ainda seguiríamos a luz dos candís. Como vostedes din na moción, non se sabe se teñen luz verde ou non impacto ambiental. Faltan aprobacións aos procesos decisivos como a captación da auga, pero vostedes xa lle están dicindo que non, antes de ver se é ilegal. O seu, creemos que facer barullo e amedrentar con independencia da súa legalidade. Veñen pedindo na súa moción ao Concello de Outes que lle pague as viaxes a estas movilizacións. Entendemos que os membros da CIGA e do BNG. Perdoen vostedes que yo diga, pero seguen vostedes máis preocupados no seu rédito político a nivel galego que enriba que os intereses dos veciños e veciñas de Outes. E por iso non vou apoiar esta moción, sin decirlle, ademais, que o día que presenten unha moción que o único que exisa é que se cumpla a legalidade, terán o meu voto a favor. Nada máis e moitas gracias. Ben. Nós, en primeiro lugar, queremos lembrar que hai 3 anos presentouse no Parlamento unha iniciativa na que todos os partidos políticos, todos, se uniron na defensa da instalación desta planta na provincia de Lugo por tratarse dunha gran aposta económica, laboral e estratégica. Nesa iniciativa falábase dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel e foi aprobada por unanimidade, febreiro do ano 2022, co apoio de todos os grupos con representación na Cámara, o Partido Popular de Galicia, o Partido Socialista de Galicia e o BNG. De feito, ata houbo alcaldes, tanto do BNG como do PSOE, que pedían altre que fora para os seus concellos. E por moito que o neguen, o contido daquel proxecto non variou absolutamente nada. Tamén hai unha cousa que nos parece bastante grave, que é que se cheguen a poñer en dúbida os traballos dos técnicos que emitiron os informes. Supoño que o saberán, pero penso que hai que ter en conta o seguinte: a declaración de impacto ambiental aprobada polo Goberno galego respecto a este proxecto dá absoluta tranquilidade e garantías sobre a viabilidade ambiental da iniciativa. Foron consultados ao redor de 30 órganos afectados ou interesados e emitíronse 34 informes elaborados por 42 técnicos que determinaron a viabilidade ambiental do proxecto. A declaración de impacto ambiental inclúe máis de 60 exigencias específicas ao promotor, o que representa máis de 3 veces o que é habitual de media nunha declaración de impacto ambiental. Todos os informes vinculantes emitidos para a súa elaboración son condicionados. Galicia non se conforma con pedir ás empresas que cumplan con 5 en materia ambiental, exixe un 10. Agora, quen ten que decidir é o Goberno Central, e o que esperamos é que o faga co rigor e que tamén o fixo a Xunta. Pola nosa parte nada máis, se quere facer algunha aclaración. En primeiro lugar, moi brevemente, ao respecto da legalidade, non vou contestar nada. Permítesme un inciso. Non sei se teño que seguir mantendo o mesmo orden. Da igual, sí, vale. Porque a persona que así fala está cumplindo unha ilegalidade, porque é un tránsfuga, entón non debería nin estar sentado aí. Por lo tanto, non o considero non sei, digno de falar de legalidade. Por outro lado, as leis cambiáronse neste país, porque se acatáramos
cousas que son legais e que estaban dentro das leis sin protestar por elas para que se cambiaran esas leis, pois seguiríamos sin ter dereito ao divorcio ou sin ter dereito ao aborto ou seguiríamos habendo, non sei, pena de morte ou esclavismo. Entón as leis existen, son legais e a protesta social, os cambios ou os dereitos poden facer que se cambien esas leis. Por lo tanto, falar de leis e de legalidade é o único que demostra a súa falta de coñecementos como en moitos dos argumentos que ten. Así que non me molesto en responder máis a iso. O que si vou responderlle ao portavoz e alcalde, portavoz do PP e alcalde do Concello, ao respecto dun argumento no que si ten razón, pero a medias. O BNG, como o PSOE, votaron a favor por unanimidade xunto co PP cando presentou este proxecto alá no ano 2022, cando naquel momento se levou ao Parlamento dicindo que era unha industria de produción de fibras textís a partir de madeira. E iso foi o que votamos. Implantar en Galiza unha unidade industrial con capacidade para producir fibras textís. Liocel se chamaba. Iso foi o que votamos. Pero, despois de 3 anos, desde o 2021 ao 2023, esconder que dentro desa proposta de fábrica de fibras textís había unha macrocelulosa e houbo simplemente, esperouse a ganar as eleccións e 2 semanas despois, en decembro de 2022, despois de declaralo como proxecto industrial estratégico que preveía producir 400.000 toneladas de pasta de celulosa soluble e 200.000 de fibras textiles, ocultou deliberadamente que o que estaba promovendo e patrocinando era unha macrocelulosa. Estiveron ocultando tamén as dimensións do proxecto, que non eran as mesmas cando se votou por unanimidade o 8 de febreiro do 2022. Senón que, agora mesmo vemos que ocupa 360 hectáreas, 600 campos de fútbol. Eso non estaba previsto na aprobación do que se levou ao Parlamento no 2022 e que o BNG, como vostede ben di, votou a favor. Porque non coñecemos o proxecto hasta 2 semanas despois de que se acabaran, que se votaran as eleccións. Por lo tanto, a biofábrica tamén ocultou o número de postos de traballo, que en principio falábase de 2.500 postos de traballo directos, pero esos datos tamén foron cambiando co paso dos anos e dos meses, e agora xa falamos de que quedará en 500 directos e se tal 2.000 indirectos. Outra das problemáticas grandísimas desta fábrica, e a min extrañame que voten en contra ou que crean que é un proxecto moi interesante inda que afecte tantísimo a Ría de Arousa, é que eu vinos a vostedes tamén nunha manifestación contra as minas de San Fins, porque eso podía afectar e dar problemas ao noso sector marisqueiro. Cando aquí estamos falando das toneladas vertidas a ría, moitísimas máis toneladas, que neste momento falase de que volverán á ría despois de pasar pola fábrica contaminada, como se falaba na das minas de San Fins, e que estaban en contra tamén vostedes, a pesar de que, según algúns, os informes de Augas de Galicia e os informes de impacto ambiental eran legales. Recordo tamén que hubo funcionarios imputados, polo tanto, legales sí, pero moitas veces hubo que recuar despois de leválos aos xulgados. Polo tanto, tan legales non serían. Si terminaron no xulgado e sendo imputados cargos da administración. Por outro lado, temos o tema dos eucaliptos. Eu entendo que ninguén quere que Galiza siga sendo un monocultivo de eucalipto. De feito, en Portugal, esta empresa non se instala porque teñen unha moratoria do eucalipto por culpa dos incendios que mataron a 100 e pico personas durante aquel verán funesto que tamén chegaron a Galicia e tamén mataron a xente. Entón, non creo que ninguén dos que estemos aquí queiramos que se siga estendendo o eucalipto polo noso país. Pero claro, esta macrocelulosa vai necesitar 800 millóns de eucaliptos para poder producir esa fibra que ao final é pasta de papel, que non é fibra textil. Por lo tanto, eu creo que sí que é conveniente
que se leve aos plenos das corporacións porque defendemos, non vivimos en concellos aillados, nós non gobernamos non gobernamos en un espazo territorial que só abarca o noso concello, afectanos as cousas do resto do país e, polo tanto, como ademais non no caso de Compromiso, pero ainda así eles entenden a afectación que podría ter para todo o país, pero tanto no caso do PP como no do BNG, entendemos que somos partidos políticos a nivel nacional e, polo tanto, temos que ter a mesma postura a nivel do Concellos, como a nivel do Parlamento, como a nivel de Estado. Eso a vostedes costalles un pouco máis. Hai cousas que defenden nos concellos que despois van cambiando cando chegan á Xunta e igual no Estado defenden outra cousa diferente. Pero, polo tanto, nós traemos isto aquí porque consideramos que é bo para todo Galicia e, polo tanto, tamén para o Concello de Outes. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Ben, eu sí que quero simplemente facer unha puntualización. Queremos resaltar, desde logo, que respetamos a opinión de todos e, polo tanto, creemos que non debemos tamén deixar de respetar os informes dos técnicos. A nosa postura resúmese do seguinte xeito: calquera industria que veña para Galicia, se cumple ca normativa, apoyarémola; se non cumple ca normativa, desde logo que non. Como non, bueno, creemos que non pode ser de outra maneira, desde logo. Simplemente, nada máis. Moi breve. Aquí o goberno do PP de Outes apoiou un tanatorio, xa que alguén por aí sacou o tema dos tanatorios. Eu creo que xa tuveron dereito a réplica. Vamos proceder á votación. Fui moi breve contestándolle e, polo tanto, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Xa está. Abstencións ninguna. 7 votos en contra e 6 a favor. Perdón. Nada, non te preocupes. Ben. Sí, perdón. Vamos a proceder ao punto 6 de rogos e preguntas. En primeiro lugar, vamos a tratar as preguntas que foron presentadas por escrito. Bueno, con respecto ao das preguntas, sí que quería facer unha aclaración, porque, bueno, no día de onte recibimos as preguntas por escrito tanto de Compromiso por Outes ás 2 da tarde, perdón, ás 4 da tarde e do BNG ás 8 menos cuarto. Sabemos que temos un acordo non escrito entre as diferentes forzas políticas de cara a poder contestalas nun tempo razonable. Vamos a pedir, por favor, que se de entrada as preguntas nos plenos ordinarios, polo menos antes das 2 horas do día antes do pleno. Simplemente eso. Das 14 horas, antes das 2 da tarde. Vale. Simplemente é unha petición. Entendemos que tanto dá presentar ás 4 da tarde como ás 8 facilita o traballo para poder contestalas con maior porque do contrario a mellor algunhas que non seríamos capaces de facelo. Dito eso, vamos a empezar polas preguntas formuladas por Compromiso Outes. Se quere proceder a facer a pregunta a voceira Alba Quintela. Sí. Bueno, respecto á súa petición, dicirlle que o ROF di que son 24 horas antes do pleno. Entendemos que 24 horas é hasta as 8 da tarde antes do día antes. Non sei se vostede o sabe, pero o seu grupo político, cando metía preguntas por escrito, normalmente metía o día antes, ben pasadas as 3 da tarde. Bueno. Están os registros do Concello por iso. Non vamos a entrar, por favor. Vou proceder a realizar a primeira pregunta. Por favor, vamos a facer as preguntas. O día 16 de abril, o Goberno de Calo e Camaño publicou nas redes sociais do Concello o cartel da 25ª edición do Pampallín. Gustaríanos coñecer a canto ascende o custe total do Pampallín 2025 e queríamos saber se poden vostedes detallar as partidas directamente relacionadas coa organización deste evento, así como as cantidades que se prevén gastar en cada unha delas.
Ben, esta pregunta vai contestar o concelleiro da Organización de Eventos. A ver, somos capaces. Non tens máis que o base. Boas. Vamos a ver, parecenos moi ben que agora se preocupen polos custes das cousas, pero era mellor que o fixeran cando estaban no goberno. Xa que o custe previsto para este ano para os 2 días de Pampallín é de 24.114,18 euros. É dicir, 13.230,46 euros menos que o Pampallín de un día do ano pasado. Aforramos un 35% con respecto ao ano pasado. Vamos a ver, depois a outra pregunta era poden vostedes detallar as partidas directamente relacionadas coa organización deste evento, así como as cantidades que prevén gastar en cada unha delas? Podemos. Podemos. Vale. Vamos a ver, mira, os gastos deste, vamos a ver, actuación de festicultores, actuación de festicultores, ten un coste para o Concello de 0 euros porque ven pola a Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Contratan eles. A actuación da banda da Balbina ten para o Concello un coste de 0 euros porque tamén ven pola Consellería de Cultura ven pola Xunta de Galicia. O espectáculo do lume de Asaco Circo costa 1.680 máis IVE, actuación para os 2 días, que ven os 2 días. Actuación do Capital Boscoz, 2.500 máis IVA. Actuación de Morales Dop, 3.000 máis IVA. A cabina móvil co de Jockey Roquiño e co sonido incluído, 800 máis IVA. Actuación para o día 4 de Nove Louro, 800 máis IVA. Os hinchables e obradoiros para o Pampallín Miúdo, do día 4, 800 máis IVA. Son a iluminación para os grupos do día 30, 3.700 máis IVA. Son a iluminación para o día 4, que é para o grupo, para o artista Nove Louro, 300 máis IVA. O servicio de seguridade do día 30, 614,80 máis IVA. A carpa do día 30, 1.500 máis IVA. Carpa do día 4, 500 máis IVA. 2 baños químicos para o día 30, 282 máis IVA. Xeradores para o día 30 e día 4, 800 máis IVA. Escenario máis balos máis os balos antipánico, 1.850 máis IVA. Produción técnica e máis o catering dos grupos, 800 máis IVA. E cartelería, 75 euros máis IVA. Iso suma o total, con IVA incluído, de 24.114,18. Aquí só faltaría, con respecto ao que vemos ano pasado, o da SGAE, porque non sabemos a cantidad, vale? Porque non sabemos os grupos que ven de fora. Bueno, o ano pasado pagastes 1.600 euros, pero non o sabemos, vale? Vale, entonces, eses son os datos. Quero que compare con o ano pasado. Quere facer algunha aclaración? Nada máis. Seguinte pregunta. Boa tarde. Ben, o Clube Baloncesto Outes, creado no ano 2018, e que na presente tempada conta cun total de 60 fichas federativas, tendo equipos dende a categoría premini ata veteranos, e que comprende idades desde os 4 anos ata os 57. Entre as súas propostas, para dinamizar este deporte en Outes, solicitaron a compra dunhas canastas regulamentarias para unha zona exterior, onde tiñan prevista a organización dun torneo de baloncesto no formato 3x3 para o próximo verán. A posibilidade, que se vía máis viable, e acordada previamente co clube, foi a Praza do Bosque, que xa conta con canastas de minibásquet, pero non con canastas de altura regulamentaria de 3,05 metros. Coa instalación deste material, búscase poñer en valor un espacio público ao que todas as cidadás e cidadáns teñen acceso libre para a práctica deportiva, e onde, ademais, existen negocios que se poden ver beneficiados da afluencia de xente como bares, supermercados e outros comercios próximos. Así,
No pasado mes de febreiro, concretamente o día 19 de febreiro, aprobouse unha autorización de gasto co código 2025-0037 para a adquisición das nomeadas canastas. Uns días despois, o 27 de febreiro, as canastas foron entregadas nas instalacións do pabillón municipal da Serra de Outes. E poucos días despois, as canastas non estaban no citado pabillón. Entonces, as preguntas que queremos saber é: foron almacenadas noutro lugar para a súa posterior colocación? Segue sendo a Praza do Bosque, como solicitan dende o Club de Baloncesto Outes, a ubicación ideal para a súa instalación? En caso de que se tomase a decisión de non instalar e devolver as canastas, poden explicarnos cal foi o motivo? Gracias. Ben, esta pregunta vai responder o concelleiro de Deportes. Si foron almacenadas noutro lugar, elle de dicir que non. Con respecto á segunda, que din vostedes segue sendo a Praza do Bosque, como solicitan dende o Club Baloncesto Outes a ubicación para a súa instalación, e de dicir que a min nunca me solicitaron nin ubicación nin canastas para o que vostedes afirman. E iso que, como vostedes sabrán, durante o tripartito, a Concellería de Deportes tiña mínimo unha reunión trimestral con todos os clubes do Concello onde se expoñían os torneos, as necesidades dos clubes, locales, horarios, torneos. E o Club de Baloncesto Outes nunca, repito, nunca puso encima da mesa esta solicitude nin o desenvolvemento deste torneo. Con respecto á terceira pregunta, en caso de que se tomase a decisión de non instalar e devolver as canastas, poden explicarnos cal foi o motivo? Pois o motivo da súa devolución foi que este goberno atopouse cunhas canastas que ninguén sabía que se habían pedido. E tampouco vostedes tiveron a ben reunirse con este goberno nin con este concelleiro para comentar estes movementos extraños que fixeron vostedes unha vez que xa estaba presentada a moción de censura. Nada máis. Ben, non sei se quero facer alguna aclaración. Sí, nada, comentar dúas cousiñas. Reuníanse trimestralmente, vostede non llas solicitaron, a min sí xa má solicitaron, esa fai 5 anos. Entón, reuníranse con vostede cada 3 meses. Bueno, está moi ben, sabemos que as reunións son moi fructíferas con vostede. Di que a este goberno, non sei se refire ao que estaba, supoño que será o que está agora, sí, non lle solicitaron que non lle demos unha reunión para comentar a compra destas canastas, pero tamén hai que dicir que dentro do seu goberno tampouco solicitaron unha reunión por si se fixeran máis movimentos, especialmente tamén dentro da súa área, durante eses días nos que vostede se ausentou. Nada máis. Gracias. Vale, podemos facer a terceira pregunta. Perdón? Perdón. É que se lle das réplica... Perdón, sí, correcto. Disculpe. Ben, non di vostede, solicitaronlle as canastas hai 5 anos. E no seu mandato anterior non foron quen de poñerlle esas canastas. Que casualidade que unha vez plantexada unha moción de censura e no momento en que ustedes se viron fora do goberno e do mandato, dixeron, vámolas comprar agora e quedamos ben. E repito, o Club Baloncesto Outes en ningún momento a nós nos trasladou. Eu quería entender que lle trasladaran a vostedes durante a semana do 5 ao 10 de febreiro que lle facían falta esas canastas, pero efectivamente unha vez que me xuntei con eles, dispois xa para aclarar o que había pasado cas canastas, si me dixeron e me confirmaron que era unha petición que lle habían feito a vostedes hai 5 anos. Entonces, non sei como aparece agora o torneo para este ano. Non, é que xa non era para este ano, será para facer hai 5 anos e vostedes non lle deron. Nada máis.
Bueno, moitas gracias. Ahora sí, perdone. Vista a resolución de 31 de marzo de 2025 de expulsión definitiva do PSDG-PSOE do concelleiro José Antonio Camaño Lestón e tendo en conta o informe da Secretaría de 21 de febreiro de 2025 respecto deste tema, cando pensa vostede retirarlle as competencias ao concelleiro tránsfuga, señor Calo? Ben, a esta pregunta non lle pode contestar, porque non o sei. Como puderan observar dentro do expediente ao que ten acceso, o expediente 192/2025, que ten a súa disposición, o concelleiro José Antonio Camaño segue sendo concelleiro adscrito. Por lo tanto, non hai ninguna cuestión que cambiar, vaya. Non sei se quere facer algunha aclaración ou... Non, creo que xa se retratan vostedes solos. Ben, hai unha pregunta por parte do BNG, poden formular? Ben, bueno, respondendo á proposta que facía o alcalde, home, nós, xa que para algunhas cousas defenden a lei, para outras non entendemos como a lei non lles basta. Se a lei di que podemos registrar preguntas até 24 horas antes do pleno, pois é un dereito dos concelleiros registrar preguntas. E vostedes, cando as presentaron 2 días antes, 3 días antes, ou cando as presentaron tamén minutos antes de que se lle acabara o prazo, porque tamén pasou, tampouco pasa nada, contestou esas preguntas. Por lo tanto, home, a ver, non me parece tampouco unha cuestión tan relevante, sobre todo cando son preguntas que, efectivamente, son sinxelas de responder. En fin, dito isto, nós imos seguir cumprindo coa legalidade. Pregunta. Estamos a pouco tempo, previsiblemente, de que se entregue a obra da segunda fase da Rúa da Capela. Podemos ver con fondo de sagrado como, logo de chegaren vostedes ao goberno, tomaron a decisión de talar as 4 árbores que había en fronte da Policía Local e do Centro de Emprendemento. Gustaríanos saber en que momento e en base a que tomaron esta decisión. Gustaríanos saber que fixeron cos restos das árbores. Van a completar a plantación de árbores nos lugares previstos tanto na Rúa do Doutor Esperante como na Rúa da Capela e, por último, unha cuestión máis de fondo e é se están en contra de humanizar as rúas con árbores que porten sombra e embelezan tamén os espazos públicos. Ben, vai dar resposta a esta pregunta ao concelleiro de Urbanismo. Boas. Bueno, voulle contestar pregunta a pregunta. A primeira, en que momento en base a que tomamos esta decisión? Nós non tomamos ninguna decisión en este sentido. Esa decisión tomou na quen redactou o proxecto, vostedes saberán. Xa que cando mantivemos unha reunión coa dirección de obra e a empresa adxudicataria, vimos que as árbores estaban coas raíces ao aire, dañadas e incluso unha delas xa tumbada. Preguntando polo estado destas árbores, informáronos que en esa marxe non figuraban árbores según proxecto. Tamén nos informaron que noutra marxe si figuraban 3 árbores, pero que no proxecto non existe partida presupuestaria correspondente para as mesmas. Que fixeron cos restos das árbores? Os restos das árbores, ao igual que os outros residuos da obra, encargouse de xestionalo a empresa que está facendo as obras. Van a completar a plantación de árboles nos lugares previstos tanto na Rúa do Doutor Esperante como na Rúa da Capela? Sí. Vamos a completar o que vostedes deixaron incompleto. Na Rúa do Doutor Esperante temos unha obra que non ten nin árboles, nin farolas, nin cableado eléctrico, nin señalización horizontal. E cando nos entreguen a obra procederemos a completala. Está aquí o proxecto, por certo, de outubro do ano 2020. No caso da Rúa da Capela, o proxecto tampouco contempla a partida presupuestaria correspondente ás árbores, así como tampouco a do suministro de auga potable. Esta xa foi acometida con cargo ao Concello e as árbores serán colocadas tan pronto teñamos partida presupuestaria para elas. Están en contra de humanizar as rúas con árbores que porten sombra e embelecen os espazos públicos? Non. Non estamos en contra de humanizar rúas con árbores. O que si estamos en contra é de levar a cabo proxectos incompletos. Nada máis. Ben.
Ben, bueno, efectivamente no proxecto non había nada indicado alrededor das árbores que xa estaban ali, pero sí, coñezo perfectamente o proxecto, pero déixeme contestarlle a pregunta. Pero, bueno, como se dá a circunstancia de que é un proxecto que iniciou o noso goberno, cando estábamos no goberno, o primeiro día, cando chegamos ali cos técnicos, acórdome perfectamente de ir co señor alcalde, penso que tamén coa concelleira de obras e máis a miña persoa, e efectivamente deixamos ben claro a empresa que non se talaran as árbores, que se mantiveran ali e que se deixara un espazo para que as raíces non estiveran tan afogadas como xa estaban no pavimento anterior. E esa é unha decisión que se lle comentaron a vostedes antes de tomar a decisión de retirar as árbores, ben podían ter tomado vostedes tamén. E se había algunha árbore dañada, habría que tomar tamén unha decisión, pero non tiñan que retirar todas as árbores. Entón, vostedes tomaron unha decisión clara en contra de manter unhas árbores que se atopaban ali e que non facían mal ningún. E a ver, sinceramente, vostedes insisten na cuestión dos proxectos incompletos e eu tamén vou insistir no que xa lles dixemos no pleno anterior. Os proxectos hai que melloralos sempre que se poida. E, efectivamente, haberá veces que haxa cuestións que non estaban previstas no proxecto que se poden mellorar en obra. E sempre imos estar a favor de facelo así. Vostede fala do proxecto da Rúa do Doutor Esperante e vostede fala de partidas que xa non existían cando o proxecto original que deixaron vostedes deseñado no 2019 antes de perder o goberno non estaba nese proxecto. Pero cal é a cuestión? Unha cousa é o que está no proxecto e outra cousa é a previsión económica que ten o goberno. Se o goberno saínte, é dicir, nós tiñamos a previsión económica de levar adiante as partes que melloran ese proxecto, pois non hai ningún problema. A cuestión é facer as cousas ben e deixar as cousas ben. Dende logo, unha cuestión que non supoñía ningún imprevisto económico era manter unhas árbores que non lle facían absolutamente mal ningún a ninguén. Todo o contrario, que melloraban un espazo embelecendo con elementos naturais e que sería un espazo desa rúa, por certo, que tería árbores ás dúas marxes, como, por exemplo, quedou unha modificación na Avenida de San Campio, onde se puxeron árbores ás dúas marxes e, sinceramente, mellorou moitísimo o proxecto original. Outro proxecto que deixaron vostedes tamén incompleto, xa que falan de proxectos incompletos, é o da Praza de Galicia. A Praza de Galicia, vostedes decidiran, no proxecto original que deseñaron, eliminar todas as árbores. Todas. E sabiamente tomouse a decisión de non eliminar todas as árbores. Eu creo que están a tempo de evitar tomar decisións semellantes ás que acaban de tomar nada máis chegar ao goberno como a que tomaron fai pouco. Pedímoslle, en tal caso, que teñan en conta que os espazos urbanos e os espazos en xeral públicos deben de intentarmos ter a mellor calidade, porque iso supón que o noso concello non só sexa máis habitable, sino que sexa un espazo máis bonito para os veciños e para que disfrutemos todos e todas. E tamén, por que non dicilo, máis salubres. Dentro do cambio climático e da previsión de aumento de temperaturas, os espazos de sombras son fundamentais. E remato, xa está. É unha cuestión sinxela. Nada máis, téñano en conta. Bueno, como xa fixemos do que hasta onde eu alcanzo, pedimos que as réplicas sean cortiñas, se fixo por parte do seu goberno saliente. Bueno, nós queremos que as réplicas, pero temos que un pouquiño reducir esa extensión. Un segundo solo. Ustedes moi bo exemplo dan cando cortaron os olmos de aí da plaza. Agora venes a acordar de dous árboles que estaban xa caendo en frente da Escuela de Bosque. Nada máis. Vale, moitas gracias. Mira, estendeuse a pregunta queda bastante clara, estendémonos demasiado con iso, pero eu creo que está ben xa, non? Sin máis, vamos a proceder ao
a seguinte cuestión, que era se hai preguntas do pleno anterior, que creo que non as hai, e se hai algunha pregunta oral por facer para contestar de cara ao próximo pleno. Non. Rogos, se ten algún rogo que facer. Non. Sí, simplemente gostaríame facer un rogo e rogamos ao Goberno que teñan algo de rigor técnico porque, como poderá, xa que falamos de proxectos, no proxecto da Praza do Concello está justificado técnicamente o motivo polo que había que talar esas dúas árbores que eran fundamentais talalas para que pudera facerse a rampa de acceso a persoas con mobilidade reducida, nada máis. Vale, pero bueno, non sei cal é o rogo, pero vale, sin máis. Vale. Moitas gracias, creo que non hai máis cuestións, levantamos a sesión.